Moitas novidades na campaña comercial de Noia Histórica para este Nadal. Por decisión dos socios, este ano non haberá sorteo de premios. Serán as actividades de animación e a decoración das rúas as que marquen a diferenza do Nadal noiés. Este ano pensamos que podíamos diferenciarnos un pouco dos diferentes concellos cunha decoración distinta, cunha decoración innovadora. Temos diferentes elementos decorativos situados na Porta da Vila, un gran candil de 4 metros de altura. Na Praza do Cantón temos un banco cunha decoración navideña. Na Praza da Constitución uns renos cun trineo e na Plaza do Tapal unha gran bola de luz. Todos estes elementos decorativos que o que buscan pois é diferenciarnos un pouco para facer unhas paisaxes diferentes, no? que a xente se achegue ata a nosa vila para poder fotografiarse. Fotografías que poderán presentarse ao concurso convocado polas redes sociais para elixir o mellor selfie con decoración navideña. Como en anos anteriores, volverá a circular polas rúas noiesas o tren infantil e porase en marcha o servizo de ludoteca. Este ano contará ademais con consigna para deixar os paquetes mentres continúan coas súas compras. Teñen unha especie de consigna para poder deixar ali as compras durante o tempo que necesites. Tamén este ano, como novedade, vamos a facer un vídeo navideño, pois citando tamén os valores do pequeno comercio e incentivando a xente a que merque en Noia. Tamén, pola tarxeta Noia Plus, os establecementos adheridos á tarxeta van a facer un sorteo que cada compra que realices nesos comercios pois pasanche a tarxeta e participas no sorteo dunhas cestas gourmet que van estar expostas cada unha no seu comercio. Instalarase tamén un fotocol co trineo de Papá Noel os días 23 e 24 na Praza do Curro e como aperitivo o Día de Reis celebrarase unha chocolatada popular o 4 de xaneiro na Rúa do Cantón.